da información de outros asuntos, centraremos a información en todos aqueles que afecten lóxicamente a pandemia. Por suposto que terán toda a información de outros asuntos aprobados polo Consello da Xunta a través das notas da Secretaría Xeral de Comunicación. Darelles agora conta dos temas relativos á resposta ante a pandemia que por 7ª semana consecutiva leva centrado o Consello da Xunta estos venres de cada semana. No ámbito económico, como xa fixemos a pasada semana coas obras, decidimos continuar coa tramitación do 100% dos contratos de servizo e de suministros que estaban en execución. Falamos de 1.100 contratos que continúan por un importe de 413 millóns de euros co obxectivo, lóxicamente, de intentar que a economía non se resinta máis do que lamentablemente se vai a resentir. No eido sanitario volvemos a aprobar outra contratación por emerxencia por un importe total de 3,4 millóns de euros relativos a material sanitario. En tercer lugar, vimos de coñecer os detalles do estudo epidemiolóxico que vamos a lanzar a finales de este mesmo mes de abril. Vamos a intentar coñecer cal é a situación e o desenvolvemento da pandemia facendo unha mostra moi importante de poboación galega. Levaremos a cabo unha primeira fase no que vamos a facer 51.000 test en 51.000 galegos e galegas. E finalizada esta primeira mostra, as 4 semanas da súa finalización, volveremos a facer test aproximadamente a outros 50.000, 51.000 galegos e galegas ata totalizar unha mostra epidemiolóxica de máis de 100.000 galegos e galegas. É dicir, vamos a facer probablemente a mostra epidemiolóxica máis potente que nunca se fixo no ámbito sanitario. Vamos a seguir os criterios, por suposto, no que se refire á elaboración da mostra do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde e vamos a intentar facer unha foto de estimación da poboación en Galicia que resulta inmunizada e, en consecuencia, da población que non resulta inmunizada, que será a diferencia da anterior. Como ven sendo habitual, empezamos o Consello da Xunta dándolle todos os datos asistenciais, tanto do Servicio Galego de Saúde como das residencias da terceira idade e tamén das residencias de discapacidade a data das 21 horas do día de onte. Neste momento temos en UCI 117 pacientes, seguimos baixamos o 4,88% nas últimas 24 horas. 117 pacientes, o que supón o 1,9%. En hospitalización, 642 pacientes, o que supón unha baixada do 5,31%, 36 pacientes menos dos que tiñamos fai 24 horas. En o que se refire a pacientes en domicilio, 5.478 pacientes en domicilio, 87,8% do total dos pacientes con coronavirus. Seguimos, pois, a línea descendente no que se refire ao impacto da pandemia, tanto nas unidades de cuidados intensivos como nas plantas de hospitalización de hospitais, como no incremento de número de pacientes que están en domicilio como consecuencia de que a súa sintomatoloxía é unha sintomatoloxía ou ausente ou leve. No que se refire ao número de falecidos. Neste momento, os falecidos ás 21 horas do día de onte nos hospitais do Servicio Galego de Saúde eran 320, os que hai que sumarlle 9 que faleceron dende as 21 horas de onte ata as 13 horas de hoxe, máis 95 en residencias, o que totaliza un total de 424 falecidos en Galicia. O noso pésame, como é lóxico e obrigado e sentido, a todas estas familias que están a perder os seus parentes e que nas últimas horas se incrementaron 10 no día de onte e 9 no día de hoxe.
Estos son os datos globais en tempo real que posuímos na comunidade autónoma. Hai outros datos que poden ser de interese, como por exemplo o número de tests que levamos feitos en Galicia, 57.400 tests, e tamén as boas novas, tiñamos 808 sanitarios contagiados co virus da pandemia. Neste momento xa están dados de alta 414. Por lo tanto, o número de sanitarios contagiados pola pandemia descendeu a 494. A eles tamén o noso agradecemento e o noso testemunho. E por último, como ven sendo habitual, intentamos dar algúns datos para contextualizar a pandemia dentro de España. A tasa de letalidade por comunidades autónomas, que como ustedes saben é o número de falecidos por número de contagiados. Galicia sigue situándose cos datos máis menos negros. Melilla, Ceuta e Galicia son os tres territorios donde o número de falecidos por número de contagiados ten unha menor incidencia. En Galicia o 3,99%, en España 3 veces máis, o 10,36%. En lo que se refire ao número de falecidos en función do número de ingresados, somos o terceiro territorio de España con menor número de falecidos por ingresados, xunto con Melilla, Asturias. Galicia o 12,6%, España o 26,18%. É dicir, España máis do dobre de falecidos por número de